Carabuñas. Érase unha vez un bruxo que vivía nunha casoupa vella que estaba no outro lado do bosque, que había no outro lado da montaña, que se elevaba no outro lado do río, que corría no outro lado da aldea. Chamábase Carabuñas porque nunca cortaba as uñas e as tiña afiadas como coitelos. Carabuñas é un bruxo normal que facía bruxarías normais con ingredientes normais: lingua de sapo, patas de mosquito, moco de araña. Nas noites de luar saía da casa correndo, atravesaba o bosque, subía a montaña, baixaba a montaña e dun brinco cruzaba o río para chegar á aldea. Ía cazar cativos para a súa despensa e gustábanlle todos, gordos e fracos, altos e baixos, louros, morenos, rubios. Unha daquelas noites entrou na aldea. A lúa brillaba, branca e redonda, como unha bola de neve. Nunha xanela viu a Branca, que non era unha rapaza verde como un pemento, senón Branca, o seu nome. Ademais, era astuta como un raposo e lista como un moucho. Carabuñas afiou as uñas e correu como un gato pola árbore que había a carón da xanela. Entre as pólas, a través dos cristais, viu a cativa dormida. Fixo forza coas uñas do dedo maimiño e zas! Abriu a xanela. Devagar, pasiño a pasiño, Carabuñas achegouse á cama. Camiñaba encurvado, cos brazos estendidos e apretando os dentes. Xa moi preto de Branca, ergueu o dedo furabolos para lle furar a gorxa e de súpeto escapoulle un peido. A rapaza espertou, refregou os ollos e sonriu. Dixo: "Vaia, Carabuxo botou un foguete." "Non sou Caramuxo", contestou o bruxo rabioso. "Non me veñas con contos. Ti es Caramuxo." Dígoche que non. Son Carabuñas. Non sabes o que dis. Vai mirar o nariz. Que lle pasa ao meu nariz? Que é grande como unha berenxena. Non! Que son Carabuñas. Queres que che ensiñe as uñas? Pero que cara tes? Mira para a dentadura. Que pasa cos meus dentes? Son poucos e están podres. Pobre caramuxo! Berrou o bruxo. Eu son Caraúñas ou non me ves as uñas. Caramuxo es un tristán. Vai mirar os ollos. Que pasa con meus ollos? Son saltón e están encarnados. Os ollos de Caramuxo. Estou segura? Preguntou dubidoso. Eu diría que son carabuñas. Branca insistiu con paciencia. Non poñas cara de parvo e mira para o pelo. O bruxo quitou o chapeu e, corromicando, dixo: Que ten a miña melena? Que melena? Pero se tes catro pelos, os pelos do bruxo Caramuxo. O bruxo encolleuse, rañou a cabeza e dixo: Vai ser certo, son Caramuxo, tanto me ten, eu viña comerte. Estás tolo? Dixo Branca. Non podes comer cativos. Se o fas, sairanche grans ata o embigo. Bruxo Caramuxo, non lle deas máis voltas e vai durmir. O bruxo uliscou a Branca e, como estaba famento, lambeulle a cara. Ao momento, na punta da lingua saíulle unha gocha do tamaño dunha cereixa. Son Caramuxo, son Caramuxo, berrou. Vaia petardo de bruxo, que non sabe nin como se chama. Coa cara demudada, saltou pola xanela, saíu da aldea, cruzou o río dun brinco, subiu a montaña, baixou a montaña e atravesou o bosque para chegar á casa. Foi dereitiño ao faiado e buscou algo no baúl vello. Tiña que saír de dúbidas. Entón viu o nariz, grande como unha berenxena, os dentes rotos e podres, os ollos saltóns e encarnados e os catro pelos na cachola. Arredemos, son Caramuxo, pensaba que era Carabuñas. Terei logo que cortar as uñas, dixo con resignación. E colorín colorado, o conto está rematado, porque Branca con ternura foi á casa daquel bruxo e fíxolle a manicura. Para acabar, un consello: non esquezas mirarte e cando en vez nun espello.